Bos días a todos, a todas e benvidas ao CESGA, no? Que é a nosa casa e hoxe, bueno, estades visitando a nosa casa, é un placer para nós tervos a todas aquí, ver estas caras de ilusión e sempre nos encanta ver esta xente nova, con ideas e especialmente rapazas, porque non temos moitas aquí e gustaríanos ter máis, entonces como facemos para ter máis? Pois empezar por vos, falando de que facemos, traer referentes mulleres aquí para que vos conten as súas experiencias e bueno, deso se trata hoxe, non? No día, na xornada, na edición número 14 deste Día Internacional das Rapazas nas TIC, na que eu non debería estar aquí, a que debería estar sentada a miña xefa, que é Carmen Cotelo, que é a presidenta do CESGA, pero bueno, ela non puido ir, é unha muller moi ocupada, é unha persoa que seguro que tamén vos podría contar moitas historias, e seguro que de feito xa estivo aquí noutra edición, non? Estivo aquí, pero antes de ser presidenta do CESGA, cando era, bueno, traballaba noutra fundación. E, bueno, disculpo a súa ausencia porque é unha muller moi ocupada, non? Bueno, como dixen, este tipo de iniciativas son moi importantes para nós. Primeiro, para acercar o ámbito da enxeñería, da computación, no noso caso, das comunicacións, o ámbito máis tecnolóxico, as rapazas, e, bueno, esta edición, este evento en particular, para ver si traendo mulleres referentes e contándovos a súa experiencia, pues, desperta a vosa curiosidade, ¿no? Que hoxe hai moitas caras curiosas aquí, con certeza. Bueno, quería agradecer tamén a María José Malmierca, que teño aquí a miña dereita, a vosa esquerda, porque sempre estivo liderando esta xornada, non? Entonces, sin ela, isto non sería posible, e outro exemplo máis que temos aquí no CESGA de liderazgo por parte de mulleres, non? Contovos así moi brevemente o que é o CESGA e o que facemos. O CESGA é o Centro de Supercomputación de Galicia. Que quere dicir isto? Que temos un supercomputador moi grande que está aí ao lado, que despois veredes e visitaredes, e que sirve basicamente para facer ciencia. Para que queremos este computador? Só se pode usar para facer ciencia. Que significa? Que este supercomputador poden usar científicos das universidades, pero tamén de outras administracións, incluso de empresas, pero a única condición é que ten que ser para facer ciencia, non? Un exemplo deste ano é un investigador, José Tubío, que liderou unha investigación que contribúe ao coñecemento para chegar a unha cura para o cáncer. Bueno, as simulacións, todos os cálculos que fixo, que foron moitísimos e que non poderían ser feitos cun computador tradicional, normal, pois algúns deses cálculos foron feitos aquí. De feito, tivo que usar outros supercomputadores, porque todos os cálculos que tivo que facer eran moitísimos, non? Entonces, para poñer un exemplo de por que estas infraestructuras son tan necesarias, non? E aparte de dar acceso a investigadores para realizar as súas investigacións e contribuir ao avance da ciencia, por exemplo, como este exemplo, non? Contribuir a chegar unha cura para o cáncer, pois aquí tamén, ademais, facemos investigación en computación, en inteligencia artificial, en tecnoloxía educativa, en temas climáticos, en computación cuántica, comunicacións cuánticas. Bueno, temos aquí varios grupos de investigación, pois tamén intentando descubrir novas cousas, novos algoritmos, intentando mellorar a infraestructura, que se consuma menos enerxía facendo estos cálculos, bueno, un montón de cousas, non? E nada máis, agradecer ás mulleres que temos hoxe aquí tamén pola súa presencia, por aceptar o noso convite. E nada máis, e agora deixo-vos con Fernando. Epa, vou chegar un pouco, senón para que escoiten. Bueno, bo día a todas e a todos. É un placer estar aquí no CESGA, no Centro de Supercomputación de Galicia, celebrando este Día das Rapazas nas TIC.
súmome tamén ao recoñecemento que fixo o director a todo o traballo que fai María José. A verdade é que levamos moitos anos colaborando con vos, e detrás de todos estes eventos sempre hai unha persoa, un alma mater que o impulsa, e a verdade é que é digno de agradecer todo o que faz polo futuro do noso país, non? Seguro que coñecedes todos a Gabriel García Márquez, vale? Un dos escritores máis universais que hai na historia da humanidade. Fixe unha reflexión que me parece moi acertada, é que todo o que vemos ao noso redor antes estivo na cabeza de alguén. Se o pensamos é algo increíble, non? Calquera cousa que teña que ver coa tecnoloxía, unha aplicación móvil, un dispositivo, un videoxogo, os coches autónomos, os satélites, antes estiveron na cabeza de alguén. Antes foi unha idea, foi imaginación, pero alguén o transformou en realidade. O sea, esa capacidade de transformar as cousas en realidades ten un nome, que é tecnoloxía. TIC, tecnoloxía da información e das comunicacións, é algo que traduce eses pensamentos, esas ideas, esa imaginación en realidades. Por lo tanto, creo que as TIC a día de hoxe son a ferramenta máis poderosa que temos para ter impacto real na nosa sociedade. Nos permiten crear solucións, conectar persoas, resolver problemas complexos e avanzar en materias como as que comentaba Lois, por exemplo, a saúde, a curación do cancro, a xustiza, a educación, etc. Pero implica tamén algo moi importante, que é a responsabilidade, porque cada vez que desenvolvemos tecnoloxía tamén estamos a influir no mundo no que vivimos. Sabedes que hai uns días tivo lugar unha misión espacial, seguro que todos sabistes, a Artemis 2, que ven de levar persoas alrededor da Lúa, máis lonxe que nunca na historia. Ben, nos anos 60 comezou a carreira espacial, plena carreira espacial, unha muller chamada Katherine Johnson traballaba na NASA facendo cálculos. Seguramente non tedes escoitado falar dela, pero facía, non era famosa, non saía en portadas, pero tiña unha labor fundamental. Era a persoa que calculaba as trayectorias que permitían que os astronautas foran ao espazo, pero que permitían algo máis importante, que volveran con vida, que volveran sans e salvo. Naquele momento empezáronse a usar ordenadores e nunha desas misións ocorreu algo moi significativo. Antes de lanzar a un astronauta ao espazo, alguén dixo que Catherine revise os números. É dicir, no momento no que a humanidade empezaba a confiar nas máquinas, a confianza total seguía estando nas persoas, neste caso, ademais, nunha muller. Hoxe vivimos algo parecido. Estamos a falar de inteligencia artificial, de sistemas autónomos, de computación cuántica, mesmo aquí no CESGA, pero igual que antes, detrás de toda a tecnoloxía hai persoas. Hai persoas que deseñan, hai persoas que programan, e hai persoas que, como Catherine, revisan os números. É iso máis importante que creo que vos podedes levar hoxe de aquí. A tecnoloxía non fai o futuro. O futuro fano as persoas que crean a tecnoloxía. E por iso creo que este día tan importante. Porque necesitamos máis persoas, máis talento e, sobre todo, máis diversidade no ámbito tecnolóxico. Necesitamos máis rapazas que dean o paso para que se vexan aquí, como apuntaba tamén o director, como apuntaba Lois, creando, construindo, innovando e liderando. Non porque teñan que estar, senón porque o mundo precisa da vosa visión. Porque unha tecnoloxía construída por persoas diversas é unha tecnoloxía mellor, máis xusta e máis útil para todos. Quizás moitas pensedes que é difícil ou que non é para vos, pero deixádeme que vos diga algo. Ninguén nace sabendo programar, nin entendendo algoritmos, nin traballando con supercomputadores, nin traballando en física cuántica. Todo isto se aprende. O que realmente importa non é saber, senón ter curiosidade, as ganas de entender como funcionan as cousas e a valentía para intentar cambialas. E aquí volvo a idea inicial. Todo o que vedes ao vosso alrededor, alguén o pensou alguén. No século XIX, moito antes de que existían os ordenadores, unha muller, Ada Byron, Ada Lovelace, imaginou que as máquinas podían ir moito máis alá de facer cálculos e mesmo chegar a crear música ou crear arte. Non había tecnoloxía para isto, só había unha idea. Ada Byron é a primeira programadora da historia da humanidade. Hoxe vivimos nese futuro que alguén foi capaz de imaginar. A pregunta é, que cousas queredes que existan no futuro? Porque ese futuro aínda non está escrito, está por diseñar e está nas vosas mans.
Quero rematar cunha mensaxe sinxela. Non deixedes que ninguén vos diga que a tecnoloxía non é para vos. Non deixedes que vos poñan límites antes de tentalo. Vamos a ver exemplos de mulleres absolutamente de vanguardia no ámbito da tecnoloxía. Porque dentro de algúns anos, cando vexamos grandes avances que está por vir, seguramente alguén diga: isto comezou con unha idea. E esa idea pode ser vosa. Moitas grazas. Dar paso xa. Bueno, bons días de novo. Imos comenzar agora a dar paso ás nosas protagonistas hoxe, que, bueno, teñen moito que contarnos, moito que explicar das súas traxectorias, de como chegaron a elas, de que o que, bueno, pois lles causou a curiosidade, ou, en fin, como veremos, pois cada unha pois ten un perfil bastante diferente, unha traxectoria, un recorrido bastante diferente. Vou comezar pola miña compañeira, que está aí ao fondo, por Marta, para contarvos un pouco de que vai. Para todas as persoas, para todos vos que estades dende os vosos centros, lembrade que tedes a opción de ir enviando preguntas en calquera momento da charla. Non hai que esperar a un momento de preguntas e tal. Logo, cando fagamos esta primeira rolda, pois para que vos conten un pouco de que son, como traballaron, en fin, como chegaron hasta aquí e demais, seguro que vos dan xurdindo cousas. Bueno, pois os que estades xa nos vosos centros, xa podedes irlas mandando e despois xa na rolda de preguntas xa as facemos todas xuntas, non? Vos que estades aquí, pois, idelle dando tamén, idedos quedando cas vosas preguntas e despois, cando comecemos esa rolda de preguntas, xa facemos todas xuntas, vale? Así que vamos a facer primeiro unha primeira rolda para contar, porque vos conten quen é cada unha, que o que fai, como chegou aquí, en que traballa e todas estas cousas, e despois xa facemos toda a seguinte de preguntas. Moi ben, veña, pois comezamos por Marta. Marta Castiñeira Reis é compañera nosa, traballa no CESGA. Ela é unha técnica de investigación en simulación computacional e análise de datos, que xa nos contará que raio é todo eso, porque soa un pouco extraño, no proxecto EDD Data Life. Ela é doutora en Química Teórica e Modelización Molecular pola Universidade de Vigo. É unha área que utiliza métodos computacionais e reactividade das moléculas. Durante a súa tese doutoral e a súa etapa postdoutoral investigou procesos de catálise, outra cosa que terás que explicar, é dicir, reaccións químicas aceleradas ou dirixidas ás sustancias, que pode facer, pois, entre outras cosas, compostos como posibles fármacos. Tamén estuvo traballando en astroquímica, estudando como se forman as moléculas no espazo e que procesos químicos poden ter lugar en condicións extremas, como as do medio interestelar. O seu traballo combina química, física, informática e análise de datos para respostar preguntas complexas sobre a materia, tanto na Terra como no universo. Aí é pouco. Así que, Marta, contanos un pouco, a ver, todas esas porque parece que eso, cando te dedicas a unha cousa, como que é só unha cousa, en realidade son moitísimas, así que xa nos contas ti como é que chegastes hasta aquí. Son moitas, sí. Cando chas contan parece que fas aínda máis, non? Bueno, gracias pola introducción. Antes de contarvos como cheguei ata aquí, gustaríame preguntarvos que queredes ser cando seades maiores? Xa pensastedes? Porque eu cando tiña a vosa idade, máis ou menos, pasei por unha fase na que quería ser profesora, outra na que quería ser veterinaria, outra na que quería ser psicóloga, tamén abogada, médica, e, bueno, así fun pasando dunha profesión a outra, e a outra e a outra, e pasaron os anos, e dime conta, concretamente cando estaba na ESO, de que as matemáticas gustabanme, e a física tamén me gustaba, moitísimo. Tanto
que decidín facer o bacharelato tecnolóxico, que agora creo que se chama Bacharelato de Ciencias Puras. Basicamente, bacharelato que tiña matemáticas, física e química. E metíme en química sen saber exactamente que era ou para que servía. Pero sonaba interesante, porque cando tiña máis ou menos a vosa idade, eu estaba un pouco obsesionada coas bruxas e coa bruxería, e con toda a tradición de meigas que hai en Galicia, non? Tradicionalmente, estas mulleres, que normalmente eran mulleres, dedicábanse a transformar cousas, pois sustancias, non? E chamoume a atención. Entonces, fixen o bacharelato tecnolóxico, con bastante éxito, teño que decir. Durante esa etapa, pois, dinme de conta que realmente a física me encantaba, as matemáticas me encantaban e a química me encantaba. E claro, isto é un problema, porque non me gustaba só unha cousa, gustabanme varias. E chegou ese momento maravilloso de escoller carreira en selectividade. E eu dixen, e agora que fago? Porque claro, física, tentador. Matemáticas, tentador. Unha enxeñería industrial, tamén é tentador. E fume ao exame de selectividade sen saber o que iba a facer. E a miña peor nota foi química. Saquei un 6, se non recordo mal. Para min era nefasto, porque, non estaba acostumbrada a esas notas. E dixen, pois resulta que do que menos sei, aparentemente, é de química, así que vou a facer unha licenciatura en química. E así comezou a miña aventura. Teño que decir que non me arrepinto, foi unha decisión bastante pouco, vamos a decirlo así, reflexionada, ¿no? Pero foi un pouco por impulso e creo que o meu impulso foi un gran acerto. Durante a carreira, pois, sabedes? Poderías describir que é a química? O que é unha reacción? A que vos sona? É moi cedo pola mañán, até a mí. Pois, experimentos. Efectivamente, unha parte moi importante da química ocorre no laboratorio. Pero hai outra parte que ocorre tamén de maneira computacional, como veremos, vale? Durante a licenciatura, pois estudamos basicamente como diferentes sustancias se transforman noutras sustancias, vale? Entre outras cousas. É dicir, como te chamas? Esther interacciona con... Como te chamas? Sabela, de repente, pode chegar a formar... Como te chamas? A rapaza do fondo que ten a cabeza levantada. Pode formar, pois, algo que se pareza a Paula, vale? E, ademais, estudamos que os químicos, con a axuda de outras moitas disciplinas, conseguimos entender, non me acordo os vosos nomes, pero como Sabela e Esther poden chegar a transformarse en Paula. Cal é a ruta que teñen que seguir para transformarse en Paula? Entonces, cando estaba eu en terceiro de carreira, un profesor achegouse a min e preguntoume se estaba interesada en facer prácticas no seu laboratorio para, basicamente levaba un laboratorio de síntese orgánica, para que nos entendamos todos, de formación de compostos bioactivos fármacos, vale? E eu dixen, mi gozo, estaba alucinada, ¿no? Dixen, por supuestísimo que sí. Polas tardes, cando acababa as clases, íbame para o laboratorio. Cando non tiñamos laboratorios, íbame ao laboratorio. Durante, 3 anos e pico, pasaba as miñas tardes nun laboratorio xerando compostos. Gustoume tanto que fixen un máster en síntesis, en química avanzada, en síntesis total. Basicamente, dediqueime, durante un período da miña vida, a xerar compostos bioactivos, é dicir, moléculas que se poderían transformar en fármacos, vale, no laboratorio. Pero resulta que estes compostos son moi inestables. Eso quere decir que ti chegas pola mañá ao laboratorio, poste a bata, as gafas, as luvas, colles o teu matraz, pos os teus reactivos, ponos a quentar, sácalos, dalle un pouco de luz e pam! Eses compostos descompóñense, vale? Un pouco así como cando deixas unha laranxa aberta 4 días encima da mesa que de repente xa non tes unha laranxa, tes outra cousa diferente. Pois eso pasaba cos meus compostos. E eso xerábame moita frustración, porque imaginadevos un ano enteiro de traballo para que en cuestión de 5 minutos todo o que fixeches, desaparece. Xa non é válido, tes que volver a empezar. Eu dixen, non pode ser. Eu necesito entender por que está pasando isto. Necesito entender como funcionan os mecanismos de reacción, ¿no? Como un composto se transforma noutra cousa. E por que ten tanta vontade de transformarse noutra cousa. Vale? Ese por qué ven dado pola cinética química.
Entonces decidín facer a miña tese en química teórica, concretamente en modelización molecular. E máis para todo o mundo, pasei 5 anos da miña vida tratando de entender como uns compostos se transforman en outros. Xa non en compostos biolóxicamente activos, vale, fármacos, sino en compostos catalíticos que nos permitían transformar produtos derivados da biomasa, é dicir, as follas da vide, os restos de cando cortamos o césped, no? Os restos das ervas, en compostos que logo se podesen utilizar na industria para xerar fármacos. Porque, bueno, probablemente non estedes moi familiarizadas, pero xerar fármacos é algo moi costoso. Entonces, si nós podemos, é como, imaginadevos construir unha casa, vale? Construir unha casa é un proceso moi costoso. Se tú podes abaratar pois o coste do ladrillo, o coste da man de obra, os anos, no? Ou o tempo que se necesita invertir en construir esa casa, pois todo se fai máis fácil, vale? Pois basicamente a miña tese iba de eso, de tratar de entender como facilitar a xénese de compostos que se podan logo utilizar en industria. E como me gustou tanto, e ademais durante a tese tive a oportunidade de dar clase, pois esa pequena Marta que non sabía si ser profesora, si ser veterinaria, médica ou que ser, deuse conta de que lle gustaba moito dar clase e lle gustaba aínda máis facer investigación, é dicir, descubrir como suceden as cousas. E dentro da investigación, unha cousa que a día de hoxe me sigue apasionando é entremezclar coñecemento. Coñecemento que todos temos, vale? E poñelo en práctica. Que eso, pois, para min é como, bueno, a miña motivación, ¿no? Entonces, bueno, pois, con estas ideas en mente, fixen unha estadía postdoctoral de case 3 aniños en Holanda e seguín traballando en catálise, en entender como se formaban determinadas moléculas cando nos lle engadíamos, bueno, algunhas pezas claves que son os catalizadores que aceleran todo o proceso de xénese de moléculas. E volvín a un pouco as miñas orixes, volvín a entender como se formaban estes compostos biolóxicamente activos. E, bueno, neso estiven traballando uns cantos anos, e estando en Holanda, atopeime un pouco de casualidade co proxecto OLIFE, que, bueno, basicamente consiste nun proxecto a nivel Europa que trata de intentar entender como se formou a vida. Porque vos sabedes como se formou a vida na Terra? No sé si por la Tierra, pero yo sé por el universo. Sí, el Big Bang. El Big Bang. Vale. El Big Bang es una teoría que explica cómo se formó, bueno, voy a pasarme a galego, que explica cómo se formó, ¿no? Os planetas. Pero, ¿qué pasa coa vida? ¿Qué pasa co ser humano? Como chegamos a sernos, ¿no? Como chegamos ata aquí? Pues a mí, por eso, dime. Didi. A partir de bacterias que viñan do meteorito. Bueno, esa é unha resposta bastante acertada, porque de feito hai unha teoría que se coñece como a teoría de panspermia que dice que nos vimos do medio interestelar, ¿no? Do espacio. Non exactamente como bacterias, porque as bacterias son bastante complexas, sino como precursores de bacterias, que son moléculas, ¿no? Algo que temos todos en común é que estamos formados por moléculas. Pois, durante un tempiño dediqueime, e sigo facendo no meu tempo libre, a tratar de entender como se forman as moléculas no espazo que deron orixen ao ser humano como hoxe nos coñecemos, vale? Que son unhas moléculas moi interesantes porque son quirais, é dicir, son como as nosas mans, vale? Non son superpoñibles coa súa imaxe especular. E iso fai pois que nos sexamos como somos e non de outra forma. Bueno, e despois desta aventura na química do medio interestelar, que todavía continúo, iniciei-me aquí no CESGA, onde estou traballando no proxecto de espazo de datos, bueno, agora chamado One Health, que basicamente o que intenta facer é poñer en contacto os datos de diferentes entidades, diferentes grupos de investigación e diferentes empresas para poder sacarlle valor. Temos un montón de datos de moitísimas cousas. Temos datos de sanidade, temos datos de movimento de tráfico, temos datos de evolución, por exemplo, de moléculas, ou temos datos de como de tratamentos de determinadas enfermedades. Sin embargo, eses datos, de maneira aislada,
non sirven para moito. Teñen unha utilidade que é limitada. Pero cando nós contrapoñemos esos datos, chegamos a ver patróns que de outro xeito non poderíamos identificar, vale? Pois este proxecto no que estou traballando agora, o que vai a permitir é poñer en común datos de diferentes entidades para poder sacarlle maior valor. E, entre outras cousas, poder facer isto vai nos permitir, a longo plazo, reducir costes, por exemplo, en sanidade, porque vamos a poder predecir patróns en algún momento, dentro de moito tempo probablemente, pero bueno, poderemos predecir patróns de como determinados contaminantes inducen determinadas enfermidades, como determinadas alerxias se xeran en determinados momentos do ano. E se nós temos información sobre eso, temos o poder de transformar estas situacións, o poder de regular esas situacións, vale? Eso é un pouco, bueno, a miña trayectoria ata o día de hoxe. É o que queda. É o que queda. Queda moito. Moitísimas gracias, Marta. Bueno, logo xa supoño que haberá moitas cousas que tedes que preguntarlle, porque a mí tamén me están xurdindo de hai cousas aí que non entendín, pero bueno, vamos a ir guardando aí esas os que estades xa de lonxe já escribindo, non? Pero mientras tanto vamos a seguir presentando e que nos vayan contando tamén quen é ou quen son cada unha delas, non? Arantxa Su Casas Hermida, ela está traballando en Telefónica, que coñecedes ben a empresa de telefonía, non? Actualmente está traballando tamén no seu doutoramento na Universidade de Vigo. Ela, nese doutoramento, está desenvolvendo unha investigación centrada nas segmentacións de lesións mamarias, explico así tal como pon, pero logo ela nos conta así con outras palabras un pouco máis así, máis normais para que entendamos, en resonancia magnética para detectar de forma precoz o cancro de mama. Ela é enxeñeira en telecomunicacións, é outro perfil tamén moi diferente do de Marta, e conta cun máster en enxeñería biomédica e saúde digital. Bueno, non tanto, non? Hai unha serie de puntos en coincidencia. Na actualidade, ela está traballando en a optimización de radio en Telefónica Móviles, bueno, pues en temas que teñen que ver máis ben co rendemento das redes de 5G, de 4G, 3G, para garantir a calidade do servizo. Así que, cando queiras, Arantxa, contanos un pouco a ver como chegases hasta ali. Allá voy, allá voy. Bueno, dar las gracias. Yo estoy contentísima de estar aquí, de ver todas estas caras tan ansiosas de conocer y de saber. Y en especial a ti, María, porque, bueno, yo creo que estas iniciativas, esto ya no es una iniciativa, es un proyecto muy consolidado, pero creo que son muy importantes, ¿vale? Y encantada de compartir con vosotras las experiencias y, bueno, súper trayectorias. Y a vosotras y bueno, y a ellos, ellas que están al otro lado, profesoras, profesores, porque yo creo que lo comentábamos antes al entrar, vuestra figura es, no solamente transmitís conocimientos, sino que yo creo que hay niños y niñas que tampoco sois los referentes más cercanos y aparte de, o sea, inspiráis, orientáis y yo creo que hacéis una labor, vamos, para mí es súper importante. Y después de los agradecimientos os comento, yo nací en Lugo, siempre fui una niña muy curiosa, muy activa, muy inquieta, no fui especialmente tecnológica, yo tuve mi ordenador con 21 años y me tuvieron que decir dónde había que encenderlo, o sea que os podéis imaginar. Pero bueno, sí que fui, como decía mi madre, muy preguntona, siempre quise hacer medicina, ¿vale? Igual, al contrario a Marta, que era como, tenía muchas posibilidades, yo era de idea fija, siempre quise hacer medicina desde chiquitina. Y cuando acabé la selectividad y tuve que elegir carrera, pues me guié un poco por lo que en ese momento primaba más, ¿no? En mi época, pues qué opciones laborales tenía, medicina era muy larga, aunque, bueno, luego he estudiado toda la vida, pero bueno, era una carrera que dije, pues hay que pensar en otra cosa. Me incliné por las ingenierías y la que más me atrajo fue telecomunicaciones. Al principio fue un poco duro, ¿para qué vamos a negarlo? Porque, bueno, al final hay que trabajar y hay que ser constantes, pero según iba pasando el tiempo, pues ya había asignaturas que me gustaban más, que estaban más relacionadas con las comunicaciones móviles, que era lo que a mí me gustaba. Y bueno, fui encajando poco a poco todo lo que me iba gustando y llegué al último año. Tuve
bueno, me ofrecieron una beca en Telefónica y eso me permitió estar estudiando mi último año de carrera y ya introducirme en el mercado laboral, que bueno, para mí era un poco extraño, pero allí fui. Acabé la beca al año, acabé la carrera y me ofrecieron quedarme en Telefónica, pero no aquí en Galicia, ¿vale? Tenía que marcharme a Madrid y encima en trabajar algo que yo tampoco... Pero bueno, como yo soy muy lanzada y tampoco digo, pues venga, nos tiramos a la piscina. Y ahí estuve 6 años. Trabajé en cosas muy diferentes. No era todo exactamente lo que a mí me gustaba, pero bueno, hubo cosas muy interesantes, proyectos muy interesantes, conocí mucha gente, pero a los 6 años me llamaron desde aquí, donde yo había estado con la beca, y me ofrecieron volver. Entonces acepté, ¿vale? Entonces ya volvía a un entorno que ya conocía. Encima estaba más avanzado, porque todo en las comunicaciones móviles, pues todo cada año avanza mucho más rápidamente. Y acabé como ingeniera radio, que soy lo que es lo que soy ahora. ¿Y qué hace una ingeniera radio en Telefónica? Pues hacemos muchas cosas muy variadas, muy divertidas, a veces hay que trabajar mucho, pero lo más importante es que somos capaces de mantener la comunicación, que todos estemos conectados, ¿vale? Que nuestros teléfonos móviles funcionen, que podamos hacer llamadas, que podamos navegar por internet, que podamos ver películas en streaming. Y todo eso lo conseguimos, el ingeniero radio utiliza unas infraestructuras que se llaman estaciones base, que bueno, la red móvil es muy amplia y tiene muchas partes, ¿vale? Pero una estación base, digamos que es el elemento clave para que todo funcione. Y entonces el ingeniero radio lo que hace es que esas estaciones base estén bien configuradas para conseguir que podamos estar conectados, lo que os comentaba, poder tener comunicación. Hay muchas más cosas, ¿vale? Por ejemplo, ahora hay tecnologías muy avanzadas como el 5G, no sé si os suena el 5G, cuando tenéis el teléfono móvil y os sale un 5G o vuestros padres tienen el teléfono, vosotros a lo mejor aún, bueno, alguna seguro, o alguno ahí online seguro que ya tiene teléfono móvil. Bueno, pues esa tecnología permite hacer cosas muy interesantes y aplicaciones muy avanzadas. Por ejemplo, que funcionen los robots quirúrgicos. Con un médico o una médica que puede estar en Santiago, por ejemplo, y puede estar operando a un paciente que está pues, en China o en Australia. Lo comentaba Lois antes, o lo comentaba, bueno, creo que lo comentaba, el tema de la conducción autónoma, coches que no tienen conductor. Aquí en España todavía eso no está comercializado, pero bueno, hay otros países que ya funciona. Aquí hay prototipos y todo eso se consigue gracias a la red 5G de lo que es la red móvil. Más cosas. También participamos ya en situaciones un poco más delicadas, por ejemplo, cuando hay personas desaparecidas, nos piden información para poder localizarlas porque tenemos servicios de localización activados y ayudamos a la policía. En desastres naturales, cuando ocurrió las inundaciones que provocaron la Dana, los operadores móviles instalamos unas infraestructuras que son móviles y que permiten restablecer las comunicaciones para que la gente pueda llamar, los familiares puedan localizarse. Como veis, es todo es muy variado, tiene pues un amplio abanico de posibilidades. Y bueno, os he traído aquí, aunque no traemos, para que entendáis mejor lo que es una estación base, os he traído aquí unas imágenes, porque a veces una imagen vale más que 1000 palabras. Y os hablo de estación base y decís vosotros, ¿y qué es eso? Pues ahora a lo mejor cuando veáis esto y vayáis por la calle o vayáis en coche por carretera, las podáis identificar. No sé si en streaming lo veréis bien, luego si no os las paso para que las veáis. Las tengo que subir ahí, ¿no? Vale. Aquí, estos son 2 ejemplos, no os voy a aburrir mucho, simplemente para que veáis, a ver, así, es que refleja ahí, ahí. Esta de aquí, esta es una estación base de ciudad, a ver, ahí, esta es una estación base de urbano, o sea, rural, ¿vale? Esto si vais por la carretera son torres y arriba del todo es donde están las antenas, que es lo que permite las comunicaciones, ¿vale? Y esta de aquí
es urbana, es de ciudad. Las antenas son las mismas, pero están escondidas dentro, ¿vale? Lo que hacemos es colocar una estructura por encima como una capucha para evitar ese impacto visual, ¿eh? Y estas son las que colocamos cuando hay catástrofes naturales o en conciertos, eventos, cuando se junta muchísima gente y las antenas que tenemos fijas no tienen capacidad, pues lo que colocamos son estos. Si os fijáis, arriba tienen lo mismo, son antenas, una como otra, tienen un mástil, lo que llamamos mástil, colocamos las antenas arriba y se mueven, son camiones. Entonces tienen disponibilidad para moverse rápido, desplazarse rápido. Y lo que hablaba de las mimetizadas, ¿vale? Estos son antenas que están escondidas en un árbol y en Gran Canaria se colocan así porque evitamos ese impacto visual y quedan mimetizadas y integradas en el entorno. Y esta ya os la traigo por curiosidad y para que veáis lo que nos encontramos a veces los ingenieros radio cuando vamos por ahí. Esto es son las dos rurales. Esta de aquí, esta es la estación base de Cabeza de Manzaneda, la estación de esquí que hay en Orense. Y así estaba un día nevado. La verdad es que a mí me encanta, es una de mis fotografías preferidas. Y esto es un anidamiento de cigüeñas en las propias estaciones, en las propias antenas. Y que además no podemos quitar. Podemos quitarlas, tenemos que comunicarnos con medio ambiente porque son protegidas. Y si están en época de cría, no las podemos tocar hasta que las crías salen. Y luego lo que hay que hacer es cogerlas y llevarlas a un sitio protegido, claro. Pero no podemos coger y quitarlas así como así. Os las dejo por ahí por si queréis verlas más cerca. Y esa es mi parte laboral. Luego, ya en una etapa avanzada de vida, como comentaba María, hice un máster en Ingeniería Biomédica, porque como os contaba, yo siempre quise hacer medicina. Y entonces ese máster era la combinación perfecta entre lo que era la tecnología y el mundo biosanitario, que era lo que yo siempre había un poco buscado a lo largo de los años. Y me gustó tanto porque hice un proyecto fin de máster que intentamos diseñar un sistema que lo que permite es detectar a través de la imagen, de las resonancias magnéticas, el poder detectar las lesiones que hay en la mama y poder identificarlas de manera rápida, ¿vale? Para que el médico pueda agilizar, ellos están muy ocupados, es como un apoyo clínico. Y me gustó tanto, porque tuve muy poco tiempo para poder hacer ese trabajo, que me decidí a hacer un doctorado y continuar con esa investigación. Y en eso estoy, llevando en paralelo estas dos cosas. Ahora, la verdad es que miro hacia atrás y veo que, el querer saber cosas me han permitido pues evolucionar, desarrollarme, crear, que al final, es lo que un poco te motiva. Y es importante. A veces no es cuestión de... porque a lo mejor os dicen en algún momento, ahora estáis en un momento de desarrollo y de querer conocer cosas, de desorientación, pues como comentaba Marta, al principio tampoco sabes y esto y quiero hacer lo otro, pero lo que es muy importante es que no es cuestión de tener una mente brillante, ¿vale? Es cuestión de trabajar, de ser constante y de creer, ¿vale? De creer en uno mismo. Y al final, pues oye, merece la pena. La verdad es que merece la pena buscar el camino. No hay nada que necesariamente os tenga que frenar, ¿vale? Y ya está. Bueno, pues graciñas, a mí tamén me quedan bastantes preguntas. Empeza a aparecer alguna tamén por aquí, o sea que ide pensando, porque hai moitas cousas para preguntar. Bueno, pues por seguir, temos aí ao seu lado, ao lado de Arantxa, a Hilda Romero. Hilda Romero, velo, é unha investigadora do CITIC, é candidata a doutora, está traballando na súa tese de doutoramento en computación na Universidade de Coruña. Con formación de música e informática, experiencia como pianista e gaiteira, centra a súa investigación na recuperación de información musical na etnomusicoloxía, xa traducirás, computacional.
Traballa especialmente coa música e a tradición oral, como a galega ou a irlandesa, empregando metodoloxías e algoritmos da informática e da bioinformática para analizar e comparar melodías co obxectivo de comprender as relacións entre as diferentes tradicións musicais. Ademais, desenvolve ferramentas que apoian a aprendizaxe de partituras e sistemas capaces de buscalas a partir de unha cantaruxada ou da interpretación dunha melodía nun instrumento. E algún premio caeu tamén por aí, a ver se non lo conta. Un segundiño. Aí estamos. Pois, bos días, que aínda é de día. Eu vos vou contar unha historia, que é a miña historia. E os la voy a leer e a ver qué os parece. Si pienso en mi trayectoria académica como un viaje en tren, me veo subiendo al primer vagón, siendo todavía una niña, con un equipaje que no eran libros, no eran cuadernos, eran melodías. Desde muy pequeña, la música fue mi primer lenguaje. El piano, la gaita, el grupo folk donde aprendí a tocar con otros es también escuchar, coordinarse, respirar al mismo tiempo. Aquella música temprana fue mi primera escuela, aunque entonces no lo sabía. Me enseñó disciplina, sensibilidad, constancia y sobre todo la alegría de crear algo que no existe hasta que lo haces sonar. Con el tiempo entendí que la música no era solo una actividad extracurricular. Seguro que vosotras hacéis más de alguna actividad extracurricular por ahí. Sino una forma de mirar el mundo. Me enseñó a reconocer patrones, a sentir el ritmo de las cosas, a entender que la creatividad necesita estructura y que la estructura, a su vez, puede ser un espacio para la libertad. Sin saberlo, estaba construyendo una base que más tarde sería fundamental para mi vida académica. Primeras estaciones. La música como origen y como brújula. Durante años pensé que mi vida giraría únicamente en torno a la música. Era el paisaje que veía desde la ventana del tren, ensayos, conciertos, clases, partituras. Pero al mismo tiempo había en mí una curiosidad distinta. Una inclinación hacia lo técnico, hacia entender cómo funcionan las cosas, cómo se construyen, cómo se pueden mejorar. Era mezcla de sensibilidad artística y pensamiento lógico. Convivía sin conflicto, aunque no sabía todavía cómo unirlas. Cuando llegó el momento de elegir carrera, sentí que estaba en una estación un poco importante. La música seguía siendo parte de mí, pero intuía que necesitaba un camino que me permitiera explorar más allá. Elegí ingeniería informática porque era la disciplina más flexible, la que me permitía moverme entre mundos, combinar lenguajes, conectar áreas. Era como subirme a un tren con muchas bifurcaciones posibles, un tren que no me obligaba a renunciar a nada. La informática como nuevo paisaje, curiosidad, lógica y creatividad. Mis primeros años en la carrera fueron un descubrimiento. La informática no era solo código. La informática no es solo videojuegos. No os penséis que no podéis acceder a la informática por no estar con el ordenador, por no haber tocado un ordenador. La informática era una forma de pensar, de estructurar problemas, de imaginar soluciones. Me fascinaba la idea de que, igual que en la música, un pequeño cambio en una línea podía transformar completamente el resultado. Empecé a ver paralelismos entre ambos mundos, la precisión, el ritmo, la estructura, la creatividad dentro de reglas aparentemente rígidas. Aún así, durante un tiempo viví ambas facetas por separado. La música seguía siendo mi refugio emocional y la informática mi reto intelectual. No imaginaba todavía que esos dos caminos, que parecían paralelos, acabarían cruzándose de manera natural.
El cruce de vías. Unir música e informática en el TFG y TFM. La primera gran confluencia llegó con el trabajo de fin de grado. Al acabar la carrera, normalmente se hace un proyecto grande en el que demostráis lo que habéis aprendido. Ese es el trabajo de fin de grado. Pues para mí fue como cambiar de asiento en el tren y descubrir que la ventana mostraba un paisaje completamente nuevo. La posibilidad de unir mis dos mundos. Propuse un proyecto que combinaba música e informática y por primera vez sentí que mi trayectoria tenía sentido como conjunto. No era una ingeniera que tocaba música, ni un músico que estudiaba ingeniería. Era alguien que podía construir puentes entre ambas disciplinas. Ese primer proyecto me abrió puertas, preguntas y ganas de seguir explorando. Por eso, cuando llegó el momento del trabajo de fin de máster, ya intuís lo que es, hacéis un máster, tenéis otro trabajo al final, volví a elegir un camino híbrido. En el TFM fue una instrucción más profunda, más exigente, donde ya no solo aplicaba conocimientos, sino que empezaba a generar los míos propios. Allí descubrí que investigar era, en cierto modo, componer, partir de una idea, desarrollarla, probar variaciones, descartar, volver a empezar, encontrar armonías inesperadas. La entrada en la investigación y el doctorado, un nuevo vagón. El doctorado llegó como una invitación a subir a un vagón distinto, más silencioso, más introspectivo, pero también más estimulante. Decidí continuar investigando en la intersección entre música e informática porque era el lugar donde me sentía más auténtica. Era un terreno donde podía aportar algo propio, donde mi historia personal no era un adorno, sino una herramienta. Al principio, el doctorado me generó dudas. ¿Sería capaz? ¿Tenía suficiente base? ¿Sabía realmente investigar? Pero también sentí emoción, la misma que cuando aprendo una pieza nueva al piano, la mezcla de dificultad y la belleza que te impulsa a seguir. Entonces, para vuestro futuro, os estáis formando desde hace mucho tiempo. La clave para vosotros es la formación, siempre. No penséis, esto no me va a servir. Nunca sabes lo que te va a servir y lo que no te va a servir. Lo que podéis hacer por vosotras mismas es formaros. Siempre, siempre, siempre. El punto más importante que vais a encontrar ahora no es la selectividad. Empieza antes. Cuando tengáis que elegir qué bachillerato queréis hacer. Es imposible, muy difícil que sepáis directamente lo que queréis estudiar, lo que queréis ser. Es muy difícil, hay muchas opciones. Pero sí sabéis lo que no queréis hacer. Yo tenía claro que el derecho no lo iba a estudiar. Para mí la medicina tampoco me tiraba. Yo que sabía, que quería aprender cómo funcionaban las cosas. Yo quiero entender por qué esto funciona. Lo mío era una ingeniería. ¿Qué ingeniería? No lo sé. Pero ¿cuál es el primer paso? El bachillerato. ¿Y qué bachillerato necesito? El tecnológico. Se os van a dar bien muchas asignaturas y probablemente os guste y digáis, uy, yo quiero aprender latín. Vale, pero ¿qué queréis hacer después? ¿Una ingeniería? Entonces, el bachillerato que tenéis que elegir es el tecnológico. Porque eso os va a afectar directamente después en la carrera. Porque necesitáis esa formación para comprender lo que va a venir después. Y no os obsesionéis después con selectividad. Si queréis, os explico cómo funcionan y cómo se llega y cómo se pasa y me podéis preguntar todas las dudas y miedos que os vayan a surgir. Pero no os obsesionéis, porque las estadísticas están ahí. Más del 95% de los que se presentan a selectividad aprueba. El caso es qué necesitáis para vuestro futuro. ¿Queréis una ingeniería? Id a por las matemáticas. ¿Queréis una ingeniería? Id a por la física. Id a por tecnología industrial. Yo fue las asignaturas que elegí. Esa es la formación que necesitáis en el futuro. Y después, que no llegáis a un sitio de una forma. Hay 1000 otras formas para llegar. No solo está la universidad. También podéis hacer una formación profesional y llegar a donde queréis llegar. Y aunque elijáis una profesión en un principio, esa profesión va a cambiar. No tenéis que quedaros en esa profesión. Podéis seguir cambiando, seguir probando.
¿Vais a errar? Sí. No pasa nada. No va a ser un error. Es vuestra formación que lleváis. Tenéis futuro y futuro y futuro. En un principio decís, voy a elegir el camino fácil. Se me da bien dibujo artístico. ¿Pero quieres dedicarte al dibujo artístico? Si quieres hacerlo, haz un bachillerato de artes. Y fórmate en eso, fórmate bien. Pero si lo que queréis hacer es una ingeniería, hay que hincar el codo y darle a las otras asignaturas. Lo vais a sacar. Siempre lo vais a sacar. Tenéis capacidad de sobra. Os llevará más, os llevará menos, es igual. Pero estad contentas con lo que hagáis. Buscad el camino y no os obsesionéis pensando, me voy a quedar aquí, no voy a llegar, o este va a ser mi futuro para siempre. No. Disfrutad de todo lo que hagáis y combinad las cosas, buscad opciones. Probablemente a lo mejor hasta la profesión que queréis hacer no está aún definida. Y nada, aquí estoy para todas las preguntas que tengáis, de verdad. Si tenéis miedos, dudas, presentadlas. Yo estuve ahí en vuestro mismo lado hace nada, porque aquí donde me veis algo joven soy. Entonces preguntadme, porque estuve ahí, pasé los mismos miedos que pasasteis vosotros y que vais a pasar. Hilda, antes de dar el paso aquí a Patricia, una cosa moi rápida. Mm. Falabas aí deses traballos de tanto de grado como de máster que combinaban esas dúas vías, esas dúas pasións, non? Podes explicar así mínimamente un pouco de que iba? Porque seguramente eso pasou así un pouco como, sí, combinei, pero de que era? O sea, que o que... Por suposto. Pois mira, o traballo de fin de grado, para min, xurdiu de estar tocando piano todo o rato e decir, estou tocando isto mal, lino mal e nunca me dei conta de que estaba tocando mal e agora teño que rectificar. Como fago agora a rectificación? Claro, chegas tarde, xa aprendiches unha cousa, aprendichela mal. Entón, o que pensei foi, necesito que o ordenador vigile o que estou facendo e me diga, ei, eso que acabas de facer está mal. Eso foi o meu traballo de fin de grado. Tiña unha partitura no ordenador, tiña enchufado o piano, eu tocaba e me iba dicindo, ollo que aquí estás facendo mal, para detectar o erro canto antes e corrixilo canto antes. No TFM, o que fixen foi pois un sistema que detecta por voz ou tamén cunhas pulseiras se queres pasar a folla unha partitura ou non. Entón, xa vos estáis dando conta. Eu simplemente pensaba nos problemas que eu tiña. Quero solucionar isto. Bueno, pois vou no facer. É como tedes que pensar onde están. As ideas están no día a día, no que vos vivides, no que vedes ao resto da xente. Por exemplo, ahora mesmo, que estou facendo doutorado, non? Eu tiña compañeiros no grupo de gaitas que, claro, moito vai de oído, a ver como sona e toco o que sona. Non tes por que ter formación musical para tocar, por exemplo, a gaita. E nos decíamos, vamos tocar tal canción. E ese compañeiro non se acordaba do título da canción. El sabía a canción, pero ti tiñas que cantarlle tiriririririririri. Ah, era esa, vale, xa a toco. Claro, eu dime conta, vaya, pois como quería buscar a partitura non lle sepa o nombre, vai claro. Entonces, dai xurdiu o meu doutorado. Eu dixen, bueno, pois entón o que vou facer é coller o sonido da gaita, coller ese cantar o xe, ese tarareo, e facer que o ordenador busque a partitura, pero co sonido. Non co título, porque claro, o meu pobre compañeiro non sabe o título. Entonces xa vedes, xorden do día a día, de onde estedes. Bueno, gracillas polo anexo, que me quedei así ca curiosidade, digo, seguro que é moi interesante, efectivamente. Seguro que tamén de aí van xurdir bastantes cuestións e bastantes preguntas. E por último, teño aquí a meu carón a Patricia González Gómez, que, bueno, tamén moi coñecida aquí no CESGA, moi amiga do CESGA, e foi tamén compañeira nosa, hai uns cuantos anos, xa non vou decir cantos, non? Ela é catedrática e investigadora no Departamento de Enxeñería de Computadores na Universidade de Coruña.
A súa investigación céntrase na computación de alto rendemento, é dicir, o que facemos aquí no CESGA, en grandes centros de computación, incluindo o uso de superordenadores, computación na nube, o que se chama cloud, análise de grandes volumes de datos, o que chamamos Big Data, para resolver problemas científicos complexos, o que comentaba Lois aí ao principio cando abrimos a xornada. Tamén traballa en áreas como a bioinformática e o desenvolvemento de métodos avanzados para acelerar cálculos e analizar grandes cantidades de información. Ela estivo varios anos coordinando o máster de computación de alto rendemento, un máster interuniversitario entre as universidades galegas e o CESGA, e ocupou varios postos directivos na Universidade de Coruña. Vamos a deixar a Patricia que nos conte. Bueno, bos días a todas e a todos os que estades en remoto. Bueno, gracias María tamén pola invitación e gracias ás demais compañeiras, e ao mellor o que vos conto eu tamén se repite un pouco, porque eu penso que todas temos algo en común, non? E tamén moitas diferencias, pero temos moitas cousas en común. Si eu vos preguntase agora cantas de vos queredes ser profesoras, vale? Si levantades a man, cantas queredíades ser profesoras aquí? A ver, sin medo. Que raro me parece. Poucas queren ser profesoras. E eu, sin embargo, teño a sensación, tamén na miña casa, porque eu teño fillas tamén, vale? Que moitas nenas queren ser profesoras. Eu tamén quería ser profesora, porque son os referentes que temos, vale, a esa idade. Eu non sabía o que quería ser. Pero, se me preguntaban, pois, profesora, tiña bastantes puntos na miña lista. Vale? Non tiña idea do que quería ser a vosa idade, pero tampouco cando cheguei á selectividade, cando terminei o bacharelato, vale? Que sabía eu? Pois a min pasábame como a vos, que eu preguntaba moito, vale? O meu avó, eu nacín na Coruña, pero meus pais son de aldea, vale? E o meu avó estaba de min hasta arriba, porque decía, esta nena pregunta demasiado, vale? Pregunta moito. Eu preguntaba moito e a min gustabanme os retos, a min gustabanme os puzzles, gustábame resolver problemas e gustábame axudar aos demais, vale? Axudaba os meus compañeiros sempre, era a que sempre estaba aí, cando algún non entendía nada, vale? Iba eu aí e entonces, claro, eu decía, pois profesora pode ser a miña saída, vale? Pero non tiña moi claro profesora de que. Porque gustábanme bastante as cousas. As matemáticas me gustaban, pero bueno, tampouco sacaba 10 en matemáticas. Gustábame a física, gustábame a química, pero tamén me gustaban as linguas. A verdade é que non tiña moi claro. E foi pasando o tempo, vale? E cando cheguei ao bacharelato, tiven que elexir e elexín ciencias. Vale? Non o tiña moi claro, pero bueno, elexín ciencias. E cando tiven que elexir por onde tiraba, pois a verdade é que nos últimos anos a nota de físicas era bastante boa e dixen, pois seguramente isto é o que debo de facer, porque se me vai ben na física, pois despois será o mesmo. Estudiarei física, será como seguir estudiando aquí como no instituto e vou a tirar por aí, por física. Que pasou? Na selectividade, a verdade é que saquei boa nota. E entón a xente decíame, pero como vas a facer física que non necesita ningunha nota? Porque naquela época, os que entrábamos en física, non necesitábamos ter ningunha nota de selectividade, vale? Entraba calquera, vale? E ti tes que estudiar medicina, porque con esa nota non podes desperdiciar a oportunidade de facer medicina. Ou a oportunidade de entrar na Facultade de Informática da Coruña. Eu vivía na Coruña, o lóxico era seguir na Coruña, e ademais a Facultade de Informática estaba empezando, eran os primeiros anos, e todo o mundo quería entrar na Facultade de Informática, así que tiñan unha nota moi alta, e eu tiña unha nota alta e podía entrar. Entonces era un desperdicio non facer informática. Pero eu non quería facer informática, porque eu non tiña nin idea do que se facía en informática, vale? Na miña casa non había ordenador, como na maioría das casas, naquel momento. Probablemente son a máis bella daqui, así que, pero non había ordenador na miña casa. Entón, eu non sabía o que era informática. E non me parecía que a informática fose para min, vale? E decidín facer física porque pensaba que sería o que mellor se me daría. Ademais, tamén é certo que antes se falou da imaxinación, de ter ideas.
pois a verdade é que eu imaginación tampouco me parecía a min que eu tivese moita imaginación, nin creatividade, e eu pensaba, non, eu teño que facer unha cousa que sexa sempre o mesmo, vale, que xa mo den feito e tal. Eu pensaba que non era para min tampouco eso, vale? E entonces decidín empezar en física, vale? Aquí tiven que vir para Santiago a facer físicas, e aquí en físicas a carreira, como en moitas, ten varias especialidades. Como non tiña nin idea do que quería facer, só sabía que me gustaba a física do instituto, si o primeiro día, cando entrei en física, me dixeran que tiña que tachar a especialidade que nunca na vida faría, eu tacharía electrónica. Unha das especialidades era electrónica. E eu pensaba, electrónica, a min, isto soame a arranxar a televisión e a radio, eso fai no meu tío e tal. A electrónica non é para min. Vale? Eu quero ser profesora probablemente e a electrónica non é para min. Afortunadamente, cando entrei, non me mandaron tachar a especialidade que quería facer. E tiven a oportunidade de ver dentro da carreira o que significaba realmente a electrónica. Vale? A partir de segundo curso, eu xa sabía que quería facer electrónica. E acabei facendo electrónica. Vale? Cando terminei de facer esa especialidade, tiven a sorte tamén de que algún profesor veu a falar comigo e me dixo, pois mira, Patricia, nos facemos cousas de computación e eu penso que isto vaiche ben a ti, porque a ti gustache resolver problemas. Vale? Non tens que ter moita imaginación. Eu poñoche un problema e ti buscas unha solución. E a min eso gustábame, como facer os puzzles, vale? Como todas estas cousas. E dixen, bueno, pois sí, a min gustame isto, e empecéi por aí. E tamén tiven que loitar un pouco, porque na miña casa ninguén, ata o de entón, pois fora á universidade. E ninguén sabía o que era facer unha tese. E entón tiven que decir na casa que iba a quedar outros 4 anos máis fora da casa, estudiando, cando podía ter buscado un traballo, non? E por que estaba estudiando todavía máis? E entonces eso, tamén na casa, por exemplo, a miña avoa nunca fun quen de explicarlle o que facía. Vale? A miña avoa sempre decía, pero e que faz na universidade? Vale? E claro, isto de ser científica é o que ten, que é difícil de explicar. E un pensa que os científicos están moi lonxe, vale? E en cambio os científicos vamos ao parque cos nosos fillos tamén pola tarde, vale? E á piscina, vale? E estamos aí, facemos cousas normales e gustanos facer cousas normales. E entonces, claro, a xente quedas un pouco asombrada cando dis que eres científica. Bueno, de feito, normalmente non o decimos. Non decimos que somos científicos, vale? Para que non parezca que... E entonces nada, eu empecéi esa tese en computación, vale? E pasei 4 anos facendo computación de altas prestacións ou de alto rendemento, como dixo María, e traballando aquí coas máquinas do CESGA. Vale? Que é isto de traballar con estas máquinas? Pois estas máquinas resolven grandes problemas que non se poderían resolver en un computador normal. Vale? Nun computador que tedes na vosa casa, nin siquiera nun computador dos que teñen incluso empresas máis ou menos grandes. Vale? Depende da empresa, pero son problemas moi grandes. Vale? Algunos dos problemas que eu axudo a resolver teñen que ver co que fan elas tamén. Por exemplo, en bioinformática, por exemplo, pois para o descubrimento temprano de fármacos, vale? Para o cancro, por exemplo. Pois para ter fármacos para unha persoa en concreto con un tipo determinado hai que facer moitas simulacións, vale? E esas simulacións levan moito tempo e moitas veces requiren experimentos no laboratorio, pero os experimentos do laboratorio son moi costosos e tamén levan tempo. Entón, as máquinas primeiro resolven parte do problema e din, por exemplo, que experimentos paga a pena facer no laboratorio. Pois nós axudamos a esos médicos ou a esos farmacéuticos ou a esos biólogos, vale, químicos, a resolver esos problemas. Vale? A poder dividir esos problemas en cachos máis pequenos que se poidan resolver con un montón de máquinas que temos aquí. Entón, eu empecéi facendo cousas destas, axudando, ao final, o que eu quería facer, que era axudar, vale?
pois acabou sendo o que fixen, axudando a diferentes científicos, a diferentes xente que tiña problemas a resolver o seu problema a través da computación. E cando terminei a tese, mira ti que me ofreceron un posto na Universidade da Coruña, na Facultade de Informática, que eu sempre dixen que nunca iría eu á Facultade de Informática, vale? E acabei na Facultade de Informática de profesora, vale? De feito, agora son profesora na Facultade de Informática. Que quero decir? Que é normal que non saibades o que queredes facer. E é normal que empecedes unha cousa e acabedes en outro sitio diferente. E decían elas que o importante é que teñades ganas, vale? E que non pasa nada, que a vida é moi longa, que vades a dar moitas voltas, que hoxe pensades que non tenedes nada claro o que queredes facer e cando teñades a miña idade, que non a vou a decir, vale? Pensaredes que hai moitísimas cousas que se vos darían ben. Porque eu, durante os anos, dixen, isto tamén me gustaría, eso tamén se me daría ben, vale? Cando tiven os fillos, por exemplo, vale? E en realidade, agora penso, digo, que cantidad de cousas podería ter eu feito polo camiño que tamén se me darían ben, E estou moi contenta co que lexín. Pero realmente foi unha carambola, vale? E é probable que para moitas de vos sexa o mesmo. Empezades por un sitio e acabaredes noutro. O importante é ter esa ilusión, vale? E facer sempre o que vos gusta, porque se un fai o que lle gusta, vale? É moito máis feliz, vale? Entonces, tedes que pensar isto, vale? Eu participei en outras ocasións, non nesta mesa, vale? Pero en outras ocasións tamén me chaman, pois o que nos pasa a todas, porque hai poucos referentes que sexamos mulleres no campo da investigación e así. E recordo o ano pasado, estando con nenas de primeiro da ESO, vale? Que cando dixen, e algunha pregunta, e a primeira pregunta que me fixeron, eu expliquei que era científica, e a primeira pregunta que me fixeron foi, e canto cobras? E digo, pois é unha boa pregunta, non vou a decir canto cobro, pero cóbrase ben. É unha solución tamén ser científica. Quero decir que moitas veces pode parecer que un escolle ese camiño porque lle gusta, é verdade, gústanos a todas, vale? Facemos o que nos gusta e ademais cobramos por eso, vale? É unha profesión, vale? É unha profesión, non é altruista, é unha profesión, vale? E é unha posible profesión para vos. E ademais, a profesión de científica é moi ampla. Aquí temos moitísimos exemplos, vale? Empezamos en química, física, informática, vale? Empezamos nun sitio e acabamos noutro, vale? O importante é que non pensedes que tedes que buscar a vosa profesión pois sendo profesoras, que tamén está moi ben. Eu son profesora agora, pero está moi ben, pero son os referentes que tedes máis cercanos, pero en realidade, vale? Si vades ao parque e pensades en todas esas mulleres que hai no parque, sorprenderíavos a diversidade de profesións que hai aí, vale? E é normal que non saibades agora que é o que queredes facer. Entonces, bueno, non hai que obsesionarse, hai simplemente que ilusionarse polo medio do camiño coas cousas que vos gustan e que poderían terminar sendo a vosa profesión, como no teu caso, bueno, é clarísimo, vale? No meu, eu non o tiña tan claro, Pero, bueno, ao final encontrei o meu sitio igual. Entón, un pouco eso, eu penso que é a idea que nos temos que transmitirvos, vale? Que hai moitos camiños, vale? Que todavía é cedo, pero que sí que tedes que facer é ilusionarvos, pensar. Ademais, igual que vaivos pasar un pouco o que me pasou a min. Eu, cando cheguei á universidade, estaban nos comenzos da computación, como quen di, vale? Nos comenzos de que chegase a computación ás casas. Entón, eu non sabía nada de informática. E a vos, un pouco estades tamén nun cambio agora mesmo. É verdade que dentro de 10 anos non sabedes que tipo de profesións vai haber, vale? Entón, realmente, o que tedes que pensar é que é o que vos gusta, vale? E estou segura de que a moitas de vos gusta resolver problemas, vale? Axudar,
vale? Ser profesoras tamén, vale? Pois podedes ser profesoras sendo científicas, vale? Non sei se me queda algo polo medio. Pero bueno, para o turno de preguntas. Iso iba a decir, seguro que quedan moitas cousas, pero ide pensando aquí as mozas que temos aquí na nosa sala, pero xa teño aquí unha pila de preguntas para todas vos que nos chegan dende os centros, non? E curiosamente, como ti decías que a primeira pregunta que te fixeron na charla iba sobre o tema económico, eu teño a primeira para Marta que tamén vai por aí. A primeira para Marta que nos preguntan dende un dos centros e di: mentres facías a investigación da túa tesina gañabas cartos? Eras funcionaria? Eras estudiante? Acerca, por favor, o micro. Escoitadesme ben? Sí. Vale. Pois cando... Bueno, eu non fixen tesina, vale? Fixe tese. Durante a... O sea, vou irme un poquinho máis atrás. Eu veño dunha familia super modesta, vale? Entonces, para min, de feito, na miña familia son a primeira que entrou na universidade. Eso quere decir que eu, sin cobrar, non ia poder estudar, vale? Cando fixen a carreira, era becada. Bueno, non o debería decir porque estamos aquí grabándonos, pero traballaba en B, para que vos fagades unha idea, vale? Entonces, durante a carreira, os meus días lucían bastante tal que o meu despertador sonaba ás 6:30 da mañán, collía o autobús, se alguén, non sei se sabedes onde está a Universidade de Vigo, pero está lonxe de todo. Entonces, chegar aí é unha odisea. Se vas en autobús dende Tui, que é dende Guillarei, todavía é unha odisea maior. Entonces, a mí levábame como máis de media hora chegar ao Cubi, que en coche se fai en 10 minutos, pero eu non tiña coche, iba en autobús. E logo pasaba o meu día basicamente na uni, polas noites, cando chegaba a casa, pois estudábase e o fin de semana traballaba. Moi divertido, unha experiencia que creo que para min foi moi enriquecedora, vale? Aínda que supón un esforzo, e que me permitiu sacar a carreira adiante, porque o meu soño, antes de soñar ser química, eu soñaba simplemente ter unha carreira. Tamén o vou a decir. Cando fixen o máster, pois as miñas notas eran bastante boas. Eu aquí quero mandar unha mensaxe, porque creo que non se di suficiente, é super importante. Facer o que che gusta é super importante. É o máis importante, non? Temos que ser felices co que facemos. Pero tamén é moi importante intentar ser o mellor posible no que facemos, vale? Porque eso vai nos abrir portas. Ahora, moitas veces, non? Pois igual estades pensando, me apetece máis ir a, salir con mis amigos que quedarme estudiando. Y claro, a lo mejor llegas y te sacas un 5 raspadillo y dices, bueno, pero he aprobado, ¿no? Y no pasa nada. Y entonces llegas a selectividad y vas con tus 5 raspadillos y no pasa nada, pero luego quieres hacer una carrera. Y a lo mejor, perdón que me he pasado al castellano, o mellor os teus pais non se poden permitir, ¿no? Esa carreira. Pero hai medios para que vos podades permitir estudar o que queirades. Son as becas. Vale, temos a sorte de ter un sistema de financiación estatal que nos permite estudar. Pero para acceder a elas, normalmente pídense expedientes académicos, o sea, notas boas, vale? Entonces, por favor, non vos pechedes as portas antes de tempo. O sea, sin obsesionarse, pero intentade dar o voso mellor. Porque intentar dar o voso mellor solo vos vai abrir portas. Nunca vos las vai a pechar. Bueno, dito isto, perdón que me fun polas ramas, pero creo que é unha mensaxe que tamén é importante. Fixen o mestrado eu fíxeno tamén con beca. Conseguí unha beca de colaboración da Universidade de Vigo, que lo voy a decir, 7.000 eurillos que me vinieron maravillosamente bien para mantenerme durante el año que duró el máster, pagarme o carné de conducir, tamén teño que decir. E tamén estive contratada durante os veráns polo grupo de investigación no que traballaba nos meus ratos libres. O sea, tive moita sorte porque conseguín pois financiación de grupos de investigación sempre que non tive unha beca. E fixen a tese con beca tamén, cunha FPU, que, financiación estatal. É unha beca que está moi ben, que a min permitiume independizarme, que era como o meu soño cando comecei coa tese. Xa me sentía unha persona un pouco adulta funcional, entonces decidín que se acabou de vivir como mai papá e que me iba a vivir eu sola, e pude non facer. Cando acabei a tese, conseguí un contrato postdoctoral e logo unha beca postdoctoral que me permitiu marcharme fora e vivir, non sobrevivir, vivir tranquilamente. O sea que sí, sempre tive en financiación.
toco madera, pero tamén quero que quede claro que esa financiación estivo condicionada, vale? Estivo condicionada a un esforzo e a un traballo que non nos debemos olvidar. O sea, que temos que facer o que nos gusta e facelo sempre o mellor posible, vale? Creo que eso tamén é importante. Graciñas. Gracias. Para Arantxa temos unha. Vou ir saltando para que te hallas todas porque aquí hai preguntas de todo tipo de cousas. Para Arantxa temos unha que nos din o teu traballo en cancro de mama poderás estender a outros tipos de cancro? Podría hacerse. Ahora lo focalizamos ahí porque realmente es un sistema de marcaje de lesión que puede aplicarse a cualquier tipo de lesión. Podría hacerse pequeñas modificaciones, pero sí podría ser posible. Para Hilda, aquí tengo para todas. Para Hilda, non che dá medo que as computadoras, a informática e a IA poidan sustituir aos músicos ou músicas? Encántame a pregunta esta. Ao largo da historia houve moitos cambios. E vos estudades a Revolución Industrial e contamos moitas cousas dela. Estamos nun momento de cambio. E a IA ven para quedarse. Pero non é un demonio. É unha ferramenta máis que ides ter que aprender a usar. Asumídeo, porque probablemente veña para quedarse. É unha ferramenta que tes que aprender a usar. É o vos aliado. É unha ferramenta máis. Ese é o que tes que pensar. Despois, respecto á creatividade na música, a creatividade... Novamente, é outra ferramenta. Dará ideas, dará formas, pero detrás hai un ser humano que decide como se vai combinar, que vai salir, que non vai salir, isto me gusta, isto non me gusta. Entón, non o pensedes como un sustituto. Non, son todo ferramentas. É simplemente aprender a usalas. Así que non temos que ter medo que vai a sustituir. Non hai que ter medo, ao revés. Hai que ir por ela e aprender que pode ser unha boa aliada. Bueno, ahora teño unha que mandan dende un centro aquí para Patricia que é un pouco delicada. A pregunta, bueno, non sei se para Patricia é algo para Hilda, pero di, Patricia, déchelle clase a Hilda, era boa alumna? Pois non, penso que non lle din clase. Non. Que conste que eu nunca me quedo coas caras dos alumnos, que teño moitos alumnos, vale? Nin cos nomes. Son totalmente imparcial cando fago as evaluacións. Pero penso que aínda Pero non lle alumnas din é clase. máis fácil quedarse cas caras que son menos. É verdade, porque en informática temos ese problema. E, de feito, había máis alumnas, cando eu rechacei ser alumna de informática, había máis alumnas do que hai hoxe en día. E penso que tamén é un pouco o problema de como se ve a informática, vale? De como vedes os ordenadores. Eu non tiña nin idea do que facían e penso que vos tedes unha idea equivocada, vale? Porque usades o ordenador dunha forma que despois realmente é unha parte moi pequena do que se pode facer con un ordenador. E aquí vos comentamos un montón de exemplos, vale? Podemos estar axudando a médicos en cuestións de, como decíamos aquí, de fármacos, pero podemos estar axudando o clima, vale? Con predicións meteorolóxicas, podemos estar axudando a que a carreira espacial que se mencionaba antes. En realidade, hai un montón de aplicacións e en todas elas se necesitan, se non supercomputadores, computadores polo menos sí que se necesitan. Entón, realmente, a través da informática, podedes axudar en moitísimos campos. En moitísimos, vale? E é un traballo, ademais, especialmente bonito, porque estás colaborando con un montón de xente diferente, vale? Non estás facendo sempre o mesmo e estás falando con xente que teñen ideas moi diferentes ás túas, unha formación diferente, idades moi diferentes. Estás sempre con xente nova, xente máis maior, vale? E iso é moi enriquecedor. Os que xa vamos maiores rexuvenécenos un pouco, vale? E os que son máis novos, dalles unha idea de madurez, vale? Que o millor non teñen porque non teñen experiencias todavía. Entonces, eso de traballar en equipos multidisciplinares que lle chamamos é moi interesante realmente, vale? E entonces, claro, normalmente eu penso que as rapazas que moitas veces están
moi interesadas en enfocar a súa ao seu futuro, digamos, a traballos onde se axuda a xente, onde pois eso, precisamente por eso eu penso que hai moita máis presencia femenina na rama sanitaria, por exemplo, non? Porque tendes a ver que pois é un traballo onde podes axudar, coidar, pero é que en realidade na parte tecnolóxica podes facer ese tipo de traballos tamén. Vale? Bueno, aquí hai preguntas un montón, pero o que vou facer é darvos voz a vos que estades aquí, tamén para que calquera de vos que teña algunha pregunta, para varias, para todas, para algunha concreta, animadevos agora porque tampouco temos moito máis tempo e antes de facer a seguinte ronda de preguntas dende os centros que están conectados, tedes agora a vosa voz. Alguna curiosidade, algún comentario? Mira, temos por aquí unha, dime. Para ella, que nunca pensar en ser cantante. Bueno, Me- repite a pregunta, pero seguramente Sí, non... me preguntan si non si pensé en ser cantante ou música. Evidentemente, cando empezas a tocar, diste, bien, eu quero tocar, ir por conciertos, todo o mundo... Pero hai que ser realista tamén. A música require moito esforzo. Non se chega facilmente a vivir da música. E ou ben te dedicas plenamente a él, como se foras un deportista élite, ou non chegas. Ou te vas a estudiar aos mellores conservatorios do mundo, e iso supón un esforzo económico moi grande, para o que apenas hai axudas, ou non chegas. Entón, eu tiña que ser realista tamén. Hai que comer en algún momento. Entón, a música non a quería soltar, pero tamén tiña esa pasión pola matemática, pola ingeniería, por iso, non sabía o que quería estudiar, pero sabía, a mí gusta a parte lógica esta, eu quero facer unha ingeniería. Cal? Vou mirando a ver cal se pode combinar mellor ca música, si no futuro vamos a ver se hai sorte. Dixen a informática. Porque a informática é que é tan grande, non vos lo podedes imaginar. Non é só facer un programa. Ai, non. É unha parte moi pequena, moi pequena. E cantos programas non se poden facer. Pero hai moitas máis salidas. Eu fun cando dixen, aquí podo combinar, aquí esta é a miña. Aquí podo disfrutar, podo tirar ca música como sea. E tiña formación das dúas. Tendo formación das dúas é cando se pode combinar. Cousa vos, a ver, outra pregunta. A ver, sería para todas. Nunca fose que cuando estabais estudiando ya para hacer las oposiciones o así, tipo, antes de hacerlas teníais un bloqueo y no sabíais si vais a llegar a lo que queríais y teníais miedo de hacerlo mal. Sí, no Pues so- se hace con miedo. sí, No pasa nada. Se hace. sí. Yo creo que no. O sea, El bloqueo síndrome- y en muchos momentos, además, no solamente en ese en concreto, pero bueno, hay que hacerlo, es lo que dice Marta, sin miedo. Es complicado porque es difícil, ¿no? Cuando te llega esa situación, pero yo creo que ayuda el ver que es normal, ¿vale? Que no es algo excepcional, que no solo te pasa a ti, nos pasa absolutamente a todas. Entonces, el bloqueo puede suceder, pero tenemos que normalizarlo, ¿vale? Intentar superarlo para poder avanzar. Si puedo intervenir un momento, los ingleses utilizan un término, no para el miedo, sino para los nervios, que es el excitement. Y yo creo que lo que sentimos muchas veces es más, no son nervios, ese bloqueo surge porque a lo que te enfrentas para ti significa mucho. Entonces tienes que conseguir ver que dentro de ese miedo realmente tu cuerpo te está diciendo esto me importa. A ver, si es un miedo que dices tú, es que qué horror enfrentarme a esto, bueno, pero en general no suele ser así. Es como nervios, pero nervios bien. Hazlo. Porque es tu cuerpo diciéndote esto me importa. Y a veces vas a decir, no soy capaz. ¿Cuántas veces pensé yo en dejar la carrera por el medio porque decía, no voy a ser capaz, no voy a llegar? O la tesis, no voy a ser capaz, no voy a llegar. Sigue.
dale 3 días más y vas a ver cómo sí que vas a llegar. A lo mejor no son 3 días, es un mes o es un año, pero vas a llegar. La cuestión es, no dejes que el miedo te bloquee. Inténtalo igual. ¿Qué es lo peor que puede pasar? ¿Que no salga? Bueno, pues habrá otras opciones, pero date la oportunidad a que no salga. Eso aí outro dedo. ¿Hubo alguna persona de referencia para seguir adelante en algún momento? Preguntan, digo, para temas do stream. Si, pregunta aquí unha nena si algunha de vos tivo unha referencia así moi destacada para seguir ou para a vosa carreira. A verdade é que no meu caso non exactamente, porque como xa vos dixen, tamén é certo que foi fai moitos anos e era outra época e probablemente vos estades nunha situación diferente, pero no meu caso, pois na miña familia, pois é verdade que todos me animaban, pero non tiña eu un referente porque digamos que era a primeira que viña a estudiar fora, a primeira que despois decidía facer unha tese, entonces non tiña ese referente tan cercano, vale? Pero sí que é verdade que todos me animaban, vale? Sobre todo ao principio, despois ao final é verdade que todos pensaban, bueno, que saque a carreira e despois vai a ter un bo traballo. E esa parte do final, cando xa tes a carreira, e é moito máis descoñecido, probablemente tamén para vos, vale? Todos ven o final da carreira e non ven que despois da carreira hai máis si che gusta este mundo de a investigación, vale? A tecnoloxía e meterte en proxectos máis deste tipo. E entonces eu, no meu caso, sí que non tiña un referente claro, cercano, vale? Pero sí que tiña moitos ánimos, eso sí que é verdade. Sí. Pois no meu caso non había ninguén en toda a familia que fora músico. E ninguén que fixera informática. Pasa que eu collín a música, actividade extracurricular, despois de salir de clase, metíame ali, encantábame. E tiña uns profesores que me daban música e eu disfrutaba moitísimo nese momento. Vale, pois xa sei o que me gusta. Evidentemente tes de referente aos profesores que che dan clase nese momento. E despois, na informática, novamente ao largo de secundaria, sí que tiña profesores de tecnología que me gustaba moito, tiña física tamén me gustaba moito, que me enseñaban, matemáticas tamén me gustaba. Entonces, pois a referencia que vais tendo é cando te metes a ingeniería. Pero máis que referentes de decir quero ter unha carreira exactamente igual que X, eso é moi difícil, eso unha fotocopia non vas a sacar, pero vanse che dar as oportunidades. Entonces, tío, que tes é que estás rodeada de xente que te apoie, que te queira, normalmente a tua familia, os teus amigos, que digas adiante. E van estar aí nos momentos difíciles, porque hai momentos difíciles de tiro, non tiro, isto sí, isto non. Non te van a entender, se empezas a falar non te van a entender, pero van a apoiar sempre. E van a estar aí e vas decir ánimo, venga, un poquinho máis, unha semana máis, e xa podes ti tranquila, ti dalle, e se non funciona isto xa buscarás outra solución. Esos son realmente os apoios que necesitas. Evidentemente, pois Alcaraz seguiría a Nadal, sería ese referente, pero neste mundo da investigación ves que hai xente, ves que algún fai máis ou menos o que fas ti, pero hasta que non empezas a chegar, fíjate, eu hasta hai un ano non coñecían a xente que facía exactamente o que eu facía. Eso descubrino cando me fun de estancia a Portugal. Eu fun de estancia ao Porto e ali hai un laboratorio de música e computación. Primeira vez que alguén me entendía completamente o que estaba facendo. Pero igual, eu antes tío en apoio e dixéronme é o que che gusta? Sí. Ti entendes o que está facendo? Sí. Pois tira pa diante. A miña directora de tese deu unha oportunidade de facelo no que eu quería, en música. Confiou en min e dixo, pois vamos, tiramos as dúas por aquí. Tira pa diante. Entón é eso, é ter apoio de xente que ao mellor non diste, é exactamente o que estou facendo? Non pasa nada. Xa atoparás máis xente que tea facendo o mesmo que ti estás facendo, pero tes un apoio detrás. Soy breve, pero yo tuve una. Fue mi tía, la hermana de mi padre, que era matemática.
Pero más que mi tía, que realmente era TIC, era una mujer TIC, mi referente siempre ha sido mi abuela materna. Bueno, yo tenía 14 años, ella falleció con 59, pero era una mujer, aprendió sola a leer y las 4 operaciones matemáticas, porque ella era de Lugo, vendía queso en la plaza y no quería que la engañaran. Entonces, para mí, aparte de que tenía una inteligencia natural extraordinaria, y es una persona que todo lo que he hecho a lo largo de mi vida me ha marcado. No era el prototipo de mujer TIC que podemos pensar, porque en aquella época, claro, ella, pues, imagínate. Yo dije Patricia, pero bueno, yo también tengo mis añitos, yo tengo 53 años. Entonces, pues imagínate todo lo que he podido experimentar. Pero mi abuela Avelina ha sido mi referente y lo seguirá siendo. En muchas cosas que he hecho en mi trabajo, en muchas cosas y decisiones que he tomado en mi vida, bueno, a nivel personal, a nivel académico, o sea que tampoco, ¿sabes? Y es lo que dice un poco Hilda, ¿no? Ese apoyo, esa decir, bueno, pues es que mi abuela lo hacía, ¿por qué no lo voy a hacer yo? ¿Eh? Pues yo, referentes, en ciencias tampoco tenía en su momento. O sea, luego a medida que, bueno, te vas formando, pues sí van apareciendo. Pero la verdad, creo que mi mayor referente es un poco cliché, pero fue mi madre. Porque una persona que me enseñó lo que era la cultura del esfuerzo y a no rendirse. Entonces yo eso bueno, lo he como asimilado desde muy pequeñita, ¿no? Y cuando venía una oleada de momentos que decía, igual no soy capaz, pues me repetía una frase que mi madre me decía mucho, que es, te agarras a esto con uñas y dientes y lo sacas adelante. Y así lo hacía. Luego, pues sí, tuve una época en la que me gustaba mucho leer sobre la bibliografía de distintos científicos y científicas. Y me gustó mucho la bibliografía de Marie Curie, que os recomiendo, si tenéis la oportunidad, que la veáis. Hay un vídeo en YouTube, de hecho, de su hija, Irene Curie, que cuenta su vida y es fascinante. Y de nuevo tiene ese componente, ¿no?, del esfuerzo que me parece pues muy notorio. O sea que creo que las pondría a las dos ahí como mis referentes. Pues graciñas, eu creo que con isto vamos a ir rematando as intervencións e dando paso tamén a nosa directora xeral de promoción da igualdade, que nos acompaña hoxe, que ademais sempre ten bueno, pues a maravillosa dedicación que ten de participar en toda a xornada. Bueno, queremos que teña ela pues, a mensaxe final un pouco para rematar a xornada. Vale. Bueno, moitísimas gracias. Si quedamos, vamos a deixar aí un pasillo. Moi bons días a todas e a todos os que estades detrás destas cámaras. Eu quero darlle as grazas primeiro a María José, porque a verdade é que fai un traballo fabuloso. Eu tive a oportunidade de estar aquí nunha xornada como esta o ano pasado e a verdade é que me quedei maravillada pois con todas as referentes que estaban aquí para mosarlles pois o seu traballo a nenas e a rapazas e a rapaces como as que estades hoxe aquí e os que están nos centros educativos. Así que moitísimas grazas a María José, a Lois, a toda a xente que traballa no CESGA e tamén a Fernando, que é o presidente do Colexio de Enxeñería Informática de Galicia. Decir que co colexio estamos agora facendo un traballo, un proxecto, que é precisamente de visibilizar ao talento femenino que hai na enxeñería informática de Galicia. Porque a mí o que non me gustou do que escoitei hoxe aquí é que parece que non hai referentes. Pero sí que os hai, e aquí os temos hoxe. O que pasa é que hai que visibilizalos. Que non os coñezamos non quere dicir que non hai referentes femeninos na enxeñería informática, nas matemáticas e nesas carreiras máis técnicas. Sí que os hai, pero vimos a darlle visibilidade e para iso xornadas como estas pois son super importantes.
Gustoume o que dixo Marta ao inicio da súa intervención. Non sei se vos lembrades, pero puxo en valor todo o traballo que fai o profesorado dos centros educativos. Porque moitas veces e case sempre, son a guía para todas vós e o foron para todas nós. Eu vou vos contar unha anécdota, que non me lembro se a contigo ano pasado, pode ser que sí. Eu, en cuarto da ESO, que a verdade é que é un ano clave, agora de elixir o que queremos ser. Aquí se falou moi ben de que cando chegamos ao bacharelato temos que decidir que rama escoller, non? Pois o meu titor en cuarto da ESO era Fran, que era ademais profesor de matemáticas. E un día me dixo: "Que, María, que vas a estudar? Que queres estudar?" Eu lle dixen: "Xornalismo." Bueno, ese home, a verdade, que caeulle a alma aos pés, porque non se podía creer que fora estudar xornalismo, porque el, pois, bueno, tiña esperanza de que bueno, a verdade que era unha rapaza bastante estudosa e tiña esperanza de que fose máis cara por a rama das matemáticas ou a rama máis técnica, non? Pero, ao final, estudei xornalismo. E a verdade é que non sei se fixen ben ou mal, pero o caso é que o estudei. Pero nunca exercín de xornalista, e aquí se dixo. A vida dai moitísimas voltas, as carreiras profesionais dan moitísimas voltas, aínda que estudes pois algo moi concreto, ao final pois podes acabar sendo traballando de outra cousa moi diferente e, sobre todo, de moitísimas cousas diferentes ao longo da túa traxectoria. Así que eu comecei estudando xornalismo, tamén son un pouco música, como a Hilda, e o teño sempre presente, porque se pode ter presente todo o que se gusta no teu traballo, e logo, pois, agora son directora xeral de promoción da igualdade. Que me iba a decir a min, non? Pero por iso eu sí que quero trasladarvos a importancia pois de todo o traballo que facedes o profesorado pois a hora de guiar, non? Pois esas futuras carreiras profesionais de persoas como a vos, non? E non vos poñades límites, porque aínda que non o saibades, os límites xa vos los impón a sociedade. Aínda que ás veces non o vexades. E aquí falouse de esforzo, hai que esforzarse para chegar a moitísimos lugares. Falouse de frustración, falouse de medos, falouse de bloqueos, e todos eses adxetivos moitísimas veces os podemos e os debemos vencellar as nenas con A, as rapazas, as mulleres, porque seguimos a sufrir ese síndrome da impostora, de que creemos que non podemos chegar, queremos que non vamos a ser capaces, unha enxeñería, pero como vou a ser eu enxeñeira? Como vou estudar eu astrofísica? Como vou a ser eu matemática? E non matemática profesora de matemática, porque unha das cousas que me comentou un día unha profesora catedrática de matemáticas é que agora estaba a haber un problema dende que as matemáticas, a carreira de matemáticas non estaba solamente vencellada á docencia, senón que xa agora mesmo as profesionais e os profesionais das matemáticas pois traballan en bancos, ganan moitísimos cartos, que aquí tamén se falou de cartos. Está moi ben que se fale de cartos, porque traballamos para vivir, e para vivir fai falta ter remuneración económica, non? Pero, entón, non vos poña de límites porque os límites xa vos os están impoñendo, non? E siga habendo sectores masculinizados, sectores nos que as mulleres non estamos presentes. E tamén aquí se falaba de coidados, non? De como as mulleres, e o falaba Patricia, como as mulleres, as nenas, pois seguimos vencellándonos a esas profesións da rama das saúdes, da rama dos coidados, porque nós pois temos interiorizado, non? De xeito natural aínda, que estamos, pois, que nacemos para coidar, nacemos para axudar, nacemos para estar presentes neses espazos, non? Pero o certo é que eses espazos, pois, tamén siguen estando cun soldos, pois, que están menos remunerados, non? Os soldos, as carreiras técnicas, como son as enxeñerías, de todos os tipos de enxeñerías, pois tamén teñen os soldos máis remunerados, non? E se conseguimos que vos, que estades hoxe aquí, pois decidades elixir esas carreiras máis técnicas, tamén nos ides a axudar a paliar esa brecha salarial que siga habendo no ámbito das mulleres, non? As mulleres, pois, seguimos
en xeral, pois cobrando menos que somos, e tamén é porque decidimos facer carreiras que non estaban encellados tanto cos ámbitos máis técnicos, onde se cobra máis, para que entendades, senón máis vencelladas aos cuidados e demais. Que non quere decir que as mulleres non debamos adicarnos a eses ámbitos, non? Pero que saibamos que tamén podemos estar presentes nos outros lugares. Entón, cal é a mensaxe que vos quero lanzar aquí para finalizar? Que estamos presentes en todos os ámbitos, en todos os sectores profesionais, e que temos que visibilizarnos, porque visibilizar non solamente as que son máis recoñecidas, as que foron máis premiadas, hai moitísimas mulleres superpotentes en Galicia que están liderando empresas, que están traballando na NASA, como Begoña Vila, enxeñeira de sistemas na NASA. Agora mesmo a NASA está salindo en todos os medios de comunicación por esa impresionante que chegaron á Luna hai unha semana. Pois ali na NASA está traballando unha galega que é referente, que é Begoña Vila. Pero ademais de Begoña Vila, hai moitísimas mulleres que están debaixo pois dos medios de comunicación que aínda non se ven, pero que temos que visibilizar, porque vos podedes ser como elas. E para iso, dende a Xunta de Galicia acabamos de lanzar unha plataforma que se chama Presentes, que agora xa conta con máis de 2000 mulleres profesionais de todos os sectores de traballo para demostrar que hai referentes femininos en todos os ámbitos, tamén na ciencia, tamén nas TIC, en todos os sectores tamén masculinizados que aínda os hai. Así que eu quero animarmos a que sigades así de curiosas, hai moitas rapazas curiosas aquí, que sigades con forza e que adiante, vale? Que espero que daqui saian moitísimas científicas que eu creo que así será. Así que grazas, adiante e moitísimas forza a todas. Gracias. Imos para non, sobre todo, non alongar esta sesión para a xente que está conectada, darvos as gracias de novo por todas as preguntas, algunhas quedaron sin contestar, en fin, é que todos os anos nos pasa o mesmo, pero agradecervos de verdade que nos acompañedes, esperamos que vos servir esta xornada tamén para pensar, para o mellor abrir algunha porta, algunha idea desas que temos aí pechada. E logo, pola parte personal, agradecer de novo todas esos agradecementos, non? Pero tamén unha cosa importante, en tecnoloxía, e creo que en xeral en toda a vida, nunca é traballo individual, é traballo dun equipo. Aquí é un equipo de compañeiros que temos un ciante, outros non se ven tan visibles, como está Cecilia, que anda por aí a pobre coas preguntas e demais, pois temos aí outro compañeiro, Abraham, que neste momento pois non pode estar con nós, pero sempre está. En fin, todo o equipo. É dicir, a tecnoloxía tamén é unha labor entre persoas, entre equipos, non solamente individuos e persoas como estamos aquí. Graciñas por todo, despedimos a conexión para os remotos e quedamos co grupiño que estades aquí para seguir vendo pois o Cesga e tomar algo por aí, vale? Veña, graciñas.